Que día é hoxe? Cos debuxos de Eric Cabal. Que día é hoxe? Que día é hoxe? Hoxe é luns que temos para comer. Temos xudías, luns xudías, larpeiros e larpeiras, vinde a comer. Que día é hoxe? Que día é hoxe? Hoxe é martes que temos para comer. Hai espaguetis, martes espaguetis, luns xudías, larpeiros e larpeiras, vinde a comer. Que día é hoxe? Que día é hoxe? Hoxe é mércores que temos para comer. Hoxe hai sopa, mércores sopa, martes espaguetis, luns xudías, larpeiros e larpeiras, vinde a comer. Que día é hoxe? Que día é hoxe? Hoxe é xoves que temos para comer. Hoxe hai asado, xoves asado, mércores sopa, martes espaguetis, luns xudías, larpeiros e larpeiras, vinde a comer. Que día é hoxe? Que día é hoxe? Hoxe é venres que temos para comer. Hoxe hai peixe, venres peixe, xoves asado, mércores sopa, martes espaguetis, luns xudías, larpeiros e larpeiras, vinde a comer. Que día é hoxe? Que día é hoxe? Hoxe é sábado que temos para comer. Hoxe hai polo, sábado polo, venres peixe, xoves asado, mércores sopa, martes espaguetis, luns xudías, larpeiros e larpeiras, vinde a comer. Que día é hoxe? Que día é hoxe? Hoxe é domingo que tremos para comer. Hoxe hai xeado, domingo xeado, sábado polo, venres peixe, xoves asado, mércores sopa, martes espaguetis, luns xudías, larpeiros e larpeiras, vinde a comer. Larpeiros e larpeiras, vinde a comer.